Eu creo que o seu malestar na súa intervención sabe con quen ten que ver. Ten que ver con que vostede non se sinte cómodo no partido no que está. E vostede está nas mareas de Podemos, que onte estaban con Otegi, recorrendo as rúas de Barcelona. Nos aí non imos estar nunca. Nunca estaba o seu partido. E eu entendo o seu malestar. Mire, eu pertenzo a un partido democrático que nace coa Constitución Española. Vostede milita nun partido, o Partido Comunista, que ten nas súas costas 100 millóns de mortos na historia da humanidade. Sí, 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 esa é a realidade. Vostede se sinte orgulloso do seu partido. Eu síntome orgulloso do meu, que é o Partido Popular.